Galegos no Mundo visita unha cidade francesa con acento alemán. É sede de varias institucións europeas, o Parlamento, o Consello e o Tribunal de Dereitos Humanos. E ademais o símbolo da reconciliación entre Francia e Alemaña. No seu casco vello, unha illa fluvial conserva unha pequena Francia e tamén unha catedral que ten as torres o dobre de altas que as de Compostela. Hoxe Galegos no Mundo visita Estrasburgo. Ves esas torres que a cárcel das mulleres e ves casi toda a Ciudad Bella. E o que ves arriba, os redondos eses que ves, sabes para que é? Naqueles tempos, os palomos criábanos dentro, nos palomares, e despois, claro, eran para comer. Estamos entrando ahora mismo na Petit France. Vamos a chegar á primeira esclusa do Lille. Teñen unhas pequenas aberturas as comportas da esclusa e deixanas entreabertas para pasar a auga. O que é a ave nacional. Aquí en Alsacia está considerado que son elas que traen os nenos, non? Así que os nenos non son de París, son de Alsacia, son alsacianos. Estamos na Estatua da Liberdade, que a puxeron aquí a memoria de Bartholdi. Home, non é o mesmo que a de Nova York, porque de Nova York pareceme que fai 46 metros de grande, pero bueno. A Catedral de Estrasburgo é unha das xoias da cidade e a Petit France outra. Hoxe ímolas coñecer con Rocío, que leva case toda a vida vivindo en Estrasburgo, pero suspirando por volver para Galicia. Hola, Rocío. Benvidos na miña cidade de Estrasburgo. Pois eu chamo-me Rocío, teño 35 anos e traballo nunha imprenta aquí e levo casi toda a vida porque os meus pais fixeronme nacer en España e viñemos cando éramos moi pequenos. Rocío, que temos aquí? Ai, pois se podes ver un baile típico daqui, é o típico traxe de Estrasburgo, que son unhas faldas rojas con unhas orejas esas. É un pouco máis ou menos como o traxe gallego, pero o baile é máis tranquilo, non se salta tanto, é máis cordial, pero a xente aquí o típico lle gusta moitísimo. Rocío, non todo vai ser festa hoxe. Ah, non. Aquí o que é de festa, sí, pero tamén é a arquitectura. Que temos unha catedral de estilo gótico que nada máis que ten unha torre, en comparación que Santiago ten dúas torres, porque lle faltaban os cartos para facer a segunda. Xa había problemas de presuposto daquela. Daquela xa tiñan a súa crisis. Rocío, menudas vidrieiras, Tes un rosetón aí moi grande, que é magnífico, e as vidrieiras rodean toda a catedral, de abaixo hasta arriba da punta. As vidrieiras impresionantes, pero o órgano... Órgano maravilloso. Si miras un pouco por aí, houve, pero varios artistas mundiales que traballaron encima. Tes obreros italianos, austriacos, americanos, españoles tamén, que traballaron, que puxeron o oro, pero este órgano levou máis de 250 anos, máis ou menos, para estar feito. Esta obra é única? É única. Bueno, hai outra que lle parece un pouco, pero esta é única, porque o arquitecto, o obispo, cando lle pediu esta obra, xa tiña pensado que ao final da obra que iba a deixar o arquitecto chosco, que lle iba a pinchar os ollos e cortarlle unha man para que non se podera facer outra igual. E temos aquí na Praza da Catedral outro dos atractivos turísticos da cidade, non? Sí, temos unha casa moi bella que é do siglo XVI, que foi dun comerciante daquela e que agora volviuse a ser un restaurante moi famoso con comida típica e ten unha madeira, se ves na fachada, tes unha madeira feita a man e tallada por aí con moitos detalles pequenos.
Onde estamos, Rocío? Estamos na Plaza Gutenberg, é a plaza do inventor da imprenta. E como eu traballo na imprenta, pois quería vos enseñar esta plaza porque está dedicada especialmente para eso. E agora vamos a pasear a la Petite France para enseñarvos el resto de Estrasburgo. Pois imos aló. Ahora andamos por aquí, por la Ciudad Bella, o casco bello de Estrasburgo. Vamos a un restaurante, La Michutz, e nos están esperando. Aí temos o prato típico, non? Home, aquí podes ver o que é a chucrut, o plato típico daqui. Que leva? Pois tes tousiño, patata, repolo cortado moi fino, que está con viño blanco, e tamén tes carne, carne de porco, é o principal. E tamén a salchicha de Estrasburgo, que é moi típica. Se non fose pola salchicha sería o noso cocido. Casi o caldo gallego. E isto que nos chega por aquí? Pois aquí tendes o foie gras francés, que aquí tamén é típico de pato, foie gras, e maravilloso. A probar con un viño blanco, que se parece un pouco al albariño, pero maravilloso. Mira, o sitio é estupendo, non? Sí, mira, que estamos ao bordo do río, todo un paraíso. Bueno, agora que comemos ben, vamos a facer un pouco os turistas. Pois estas torres que ves aí ao lado eran as casas das mulleres. Son 3 torres e ponían máis de 400 personas, mulleres, nestas cárceres. Unha muller non valía moito na Idade Media e aí acababan a súa vida. Do outro lado, algo máis amable que unha cárcere, non? Sí, temos os puentes que se chama Barrage Vauban. Vou vos enseñar que é moi antigo, unha fortificación que temos aquí na ciudad. Na Idade Media, aquí podíamos proteger a ciudad porque os canales estaban todos abertos daquela, non había puentes, nada máis que había unha isla en Estrasburgo. E desde aquí podían vigilar a ciudad. A pedra é algo moi famoso aquí en Estrasburgo. Construí moito con esa pedra rosa. E tes aí esas aulas con el arte de aquí de Estrasburgo. Como é unha isla, podías ver que los barcos de comercio pasaban todos por aquí. Iban hasta o centro da ciudad por este canal. Pero agora, destes días, ya non pasa ningún barco porque subió el nivel del agua. Podemos subir que temos unha vista maravillosa desde arriba. Ves esas torres que a cárcel das mulleres e ves casi toda a Ciudad Bella. Todo o que é o casco bello está por aí. Alors faisons le sans supplice, des caresses sans idée directrice, que nos idées lentement se glissent dans notre lit les surprises s'unissent, rien n'en réchappe. Ahora vamos no casco mismo do que é o máis antigo de Estrasburgo. Vas ver, pero como que todas as casas típicas que poda haber por Estrasburgo están aquí. Siglo XVI e sus casas moi pequeñas, porque a xente daquela era moi pequena. Non pasaba 1,50 m e as casas por eso tan pequenas. Esta rúa é de conto, Pois esta rúa é o típico, ves como casas de Hansel y Gretel, de cuentos de Grimm. Esta casa son a casa dos curtidores que agora, destes días, transformáronse nun restaurante. E isto chamase agora a casa da chucrut, o que é a comida típica daqui, pois esta é a casa que é do ano 1572. E agora, como fai moito calor, vou vos levar para a festa da cerveza, que temos falta de refrescarnos un pouco, non? Que o que botas ti de menos de Galicia, Rocío? Pois a miña familia, que está toda lá, a miña terra, porque Galicia, aunque non he vivido moito lá, a verdade é que boto moito de menos o que é a terra da lá. A xente, o ambiente, as leyendas tamén que hai por alá, que vivo tamén con elas, aunque non viva lá, pero boto moito iso de menos. E pensaches algunha vez en volver? Sí, pensei e penso aínda, pero de momento quedo aquí co traballo que teño, pero unha vez he de volver para lá. Imos agora a tomar unha cervexa que creo que nos fai falta, Creo que sí, co calor que fai.
xa teño a miña cerveza. Vamos presentar os meus amigos agora, seguime. Pepe! Os presento a meu amigo Ulrich e Joana, que son meus mellores amigos aquí. Haberá que despedirse. Home, fago un bico enorme a meus primos Javier, Mari Carmen, Patricia, Ángel, todos, Carlos, faz Isabel, un beso enorme e un bico a miña terra. Hasta pronto, chao. Marchou con 16 anos de Galicia na procura de aventuras e hoxe ten 2 empresas en Estrasburgo. José coñece ben esta comarca vinícola e non se esqueceu do significado dunha boa comida entre amigos. Bos días, José. Hola, bos días. Benviñidos aquí a Estrasburgo. Son José, son de Lugo, da Pastoriza, e levo 43 anos aquí en Estrasburgo, con moito tempo que marchei de lá. Xa choveu. Xa choveu, verdad? Teño aquí 2 empresas. Encantados de coñecer a empresa onde traballa. Imos aló. Vamos para dentro? Veña. Veña. Teño aquí un equipo de competente. Sandra, a filla. Hola, Sandra, que tal? Que fala moi ben gallego. José Manuel. Hola, fillo, José Manuel, que tal? Que este fala gallego. Falas galego? Sí, sí. Que tal se está por aquí, por Estrasburgo? Bien, he nacido aquí, entonces... Ti xa eres daqui, máis que dali, verdad? Sí. José, meteslle moita caña ou non? Doi con forza. Daslle con forza, Sí, non? sí. Que o que facedes aquí nesta empresa? Aquí facemos, pois, unha empresa que é de limpieza general, que se chama Estrasburgo Netallage, e despois a segunda que é que fai reformas que traballe para a compañía de seguros. Empecé eu solo, e hoxe somos 30. Foi moito ben. Non quería vir para aquí, non quería quedarme aquí, pero non sei se foi o tempo, se foi o frío que me aguantou aquí. Aquí estamos despois de 42 anos. Aquí estamos despois de 42 anos, sí. Aquí é a muller. A muller que non é galega, precisamente. Non é galega. Chámase Xenia. Bonjour. Bonjour. De onde ven a muller? A muller ven de cerca de aquí. Solamente está na fronteira de Mongolia. Ven de Kazakistán, de origen rusa, e hai 7 anos que me casei. Ela coñece Galicia xa? Sí, conoce Galicia, estuvo polas Rías Baixas. Onde imos, José? Pois agora vamos logo visitar unha cava de viño de aquí, porque sabes, ten unha zona de moito viño blanco sobre todo. Un albariño logo? É un albariño, eu prefiro un albariño co de aquí, pero o albariño é moi bo. Pois Vamos a ver. Esta é a ruta do viño que vai e chega hasta Colmar. Sabes como aquí, como ves, en calquera sitio, pois plantan viñedos. C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure. Quand le temps va et vient, on ne pense à rien malgré ses blessures. Car le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient. José, onde estamos? Estamos en Dorlisheim, pueblo pequeno de Estrasburgo. O señor Pierre, que é Pedro Beix, que é o propietario da cava. Bonjour. Bonjour. Vai nos enseñar como a tradición que teñen aquí para fazer os viños. Okay. Vamos logo? Imos? Para lá. Estos son os grandes de barricas de castaño que desde 50 anos que están aquí, síguenos utilizando. Isto é viño blanco, a maior parte. Despois aquí hai outro na región esta, hai un viño que se dice que se chama o Pinot Noir, que é o Pinot Negro, que é entre o tinto e o rosado. E os barricos é que lle dá gusto o viño ese, un gusto particular. Aquí fan todo tipo de viños, polo que vemos, non? Mesmo cava. Sí, a cava é unha cava especial que chamase Cremont, tan bon como champán. Solamente non ten precio isto. Que é isto? Là, on fait 40 000 bouteilles par an. O señor fai 40.000 botellas por ano De cava et 140 000 en tout. 140.000 en total.
Aquí ten 300.000 botellas de viños a reserva de estocado. Maintenant, on peut avoir notre vin. Díxome que sí, que claro, que había que non podía ir de aquí sin probarlo, Merci. Imos aló. Aquí esta xente vive ben e do campo. Aquí os que teñen, aquí na región estes que teñen os agricultores que teñen vinícolas, que sí, vive ben. É unha región que teñen moito valor, que teñen moita propiedade, a propiedade que é moi boa, que se vende moi cara as terras e, como veis, ten todos con casas grandes e iso, traballan tamén. Gesundheit. Gesundheit. Como foi iso que nos dixo que viña para 6 meses? Me quedando e non volvín pola vergonza. E logo que lle daba vergonza? A ver, sabes como son por os pueblos, era por os pueblos antes. Cando os fillos marchaban, que non quería que marcharan, volvía dali a pouco, os veciños, mira, o fillo de Liceo marchou, non lle gustou, tuvo que volver outra vez para xunto dos pais, por iso me quedei. José, menuda vila, Sí, é unha vila que se conserva moi ben, que case tan visitada como a Estrasburgo. Como podes ver, restaurantes típicos. Esta é unha ferretería a máis bella que hai de Francia, que parece que ten 300 anos. Mira, e as casas resistiron ben o paso do tempo, non? Sí, as casas sí, porque as casas son feitas de madeira, é madeira toda cruzada, e despois feito dentro con barro e palla. Teñen uns tellados ben curiosos estas casas, non? Sí, teñen uns tellados moi curiosos. E o que ves arriba, os redondos eses que ves, sabes para que é? Aí non vivirá ninguén, porque é pequeno. Era naqueles tempos, os palomos. Criábanos dentro, en palomares, e despois, claro, eran para comer. Criaban as pombas aí para comer. Para comer, así. José, ti como viñeches parar aquí? Marchei de lá porque de moi novo empecé a traballar. Con 10 anos levantamos ás 4 ou 5 da mañá para recoller o leite, un cabalo, trailo para a cartera, ás 10 a 9 iba á escuela, e iso quedou un pouco marcado. E aos 16 anos fui para Barcelona con as primas, e despois dali tiña amigos que viñeron para aquí, e como non podías antes de 18 anos vir para aquí, pois por iso cheguei aquí, 18 anos. Sempre foches moi viaxeiro, entón? Sí, despois bastante, sí. Hai que ter a voluntad e non ter medo de ir para diante. Iremos comer, non si? Vamos logo comer. Veña. A especialidade. Xa vos direi o que é. Vale. Vamos, veña. Adiante. José, pero isto é unha festa galega en condicións, Pois sí, isto é unha pouco unha festa de como se fora en Galicia, sabes como se fai por lá, Cantos máis mellor. Cando hai un, hai para 10. Non é iso así? É así, Porque cando vou lá, cando chego hai 10, ao menos. E con quen imos comer logo? Pois o que non vistes antes, teño aquí o Miguel, que é o meu fillo tamén. Hola, Miguel, que tal? Como estás? Muy bien. Teño a señora do Manolo, José Manuel, sabes que está un pouco pesadiña, pero bueno, Está. ao final do mes. E teño ali a mi irmão. Outro galego. E que tal se está por aquí? Ben. Mira, José, ti que é o que máis botas de menos de Galicia? Tantas cousas por toda a vida de Galicia. Pero tamén como teña a suerte de ir varias veces, pois non me olvido dela. Bonne idée, non? Que é o que nos trae? Eso que nos trae aquí, ainda hai outro máis. Que? Explícanos. Isto é un beco offer. Lévalle 3 horas, entre 3 e 4 horas cocer. E ten carne de todo tipo, non? Len de cocho, len de boi, ten de cordero, de cebora, zanahoria e viño blanco, sobre todo. José, toca despedirse. Algún saúdo? A todos, Galicia entera. Un brindis Vale. logo. E os gallegos que están por acá, adiós. Atravesa Europa cada semana nos cruceiros fluviais polo Rin e o Sena, pero o tempo que lle sobra aproveita o ben. Andrea fará de guía para nós nun dos barcos que rodean Estrasburgo e mesmo nos levará ata Alemaña. Bienvenido a Estrasburgo. Chamome Andrea, teño 26 anos e son de Burela, do norte de Lugo.
Levo aquí prácticamente un ano, uns 10 meses. E que é o que faz aquí, Andrea? Pois traballo como traductora de inglés e castelán nuns cruceros polo Rin e polo Sena. Onde nos atopamos? Ahora mismo estamos na patio atrás da Casa Rohan, pero podemos ir ver mellor polo outro lado. Veña, pois imos aló. Este era o Palacio Real antigamente de Estrasburgo, casi todo visitable, e arriba o Museo de Belas Artes. Aquí hai moito turista e moito museo. Moitísimo, moitísimo. Xa se verá por aí que está todo plagado de xente de fora. Que río é este, Andrea? Pois este é o Lille, un dos afluentes do río Rin, que está canalizado por todo Estrasburgo e rodea a illa central, que é onde está a cidade antigua de Estrasburgo. Ti, e que tipo de barco traballas, Andrea? Pois é un crucero de como dunhos 120 pasaxeiros e fai unhos recorridos de entre 4 e 7 días. O noso percorrido vai ser algo máis pequeno, non? Sí, non sei ahora mesmo canto dura, pero un pouco máis pequeno, sí. Vamos. E como viñeches parar aquí? Pois apunteime nunha páxina web de au pairs, como non tiña nada que facer, e unha familia mitad belga, mitad española contactou comigo para enseñar español aos nenos. En principio iba a estar coa familia 10 meses, porque eles despois de 10 meses ianse mudar a Xinebra, pero decidiron mudarse antes, entonces eu empecé a enviar currículums, moitísimos enviei, e moitísimas entrevistas fixen tamén, e acabei traballando nos barcos, o máis interesante, a parte. Onde estamos chegando? Estamos entrando ahora mismo na Petite France. Vamos a chegar á primeira esclusa do Lille, dentro de Estrasburgo. E que é iso dunha esclusa? O que se utiliza para nivelar o paso dunha parte do río ao outro. Botan auga por diante, auga por detrás. Teñen unhas pequenas aberturas as comportas da esclusa e deixanas entreabertas para pasar a auga. Non se tarda casi nada. Eso que son moi antigas. Ahora temos que pasar por un ponte que non se levanta, deslízase hacia os laterales. Andrea, antes subimos, agora baixamos. Si, ahora baixamos, pero estas esclusas non son nada comparadas coas do Rin, que teñen uns 25 metros de altura. Mira, aquí as ribeiras do río utilizanse moito para facer picnics, quedar cos amigos. Sí, en especial en días de calor, como son os únicos sitios casi que podes disfrutar un pouco da sombra dos árboles. Adepte du, on verra bien, et du ça devrait bien se passer. Et actionnaire majoritaire chez les glandeurs de fin de soirée, j'ai pris des parts SNCF et chez mes amis postiers. Mais j'en ai pris partout ailleurs car on est tous un peu planqués. Carriériste jusqu'au bout des ongles avec option changement de métier. Je voudrais juste trouver la planque et des horaires aménagés. Plutôt pas trop tôt le matin et pas trop tard dans la journée. Plutôt tranquille, au calme avec ma petite tasse de café. Un plan de carrière à 2 mois, dans la pire éventualité. Et 11 mois de vacances par an, mais pas sur mes congés payés, car j'ai tout misé sur la chance. Galeos no mundo, vueliros a Estrasburgo! Bueno, o paseo foi genial, un pouco caluroso, pero ahora vamos a ver un dos meus sitios favoritos aquí en Estrasburgo, os Jardins dos Deux Rives, que é onde se unen os dous países, Francia e Alemania. Imos aló. Vamos. Que foi o que máis te chamou a atención cando chegaches? Pois, ainda que me río, o que máis me chamou a atención foi que comen todo o día pan. Van a unha panadería a mediodía e pásanse toda a tarde comendo no pan, e pola calle comendo pan. Como en Galicia, logo. Sí, a mí se recorda a miña avó comendo no pan. Andrea, pero a onde nos traes? Ahora xa estamos fora de Estrasburgo, vamos pasar a parte alemana. Sí, este puente a punta de Europa une o que é a Alsacia con Alemania. Fíxose un pouco para conmemorar a amizade xunto con Jardins dos Deux Rives entre Alemania e a Alsacia. E agora este río que podemos ver xa non é o Lille, é o Rin. Esta é festa de que temos aquí, pois bueno, agora estamos en Francia, agora en Alemania. Benvidos a Alemania. Non queda moi lonxe, non si? Non. Aquí teño unha anécdota moi simpática que me pasou falando polo Skype con miña nai, que lle dixenlle, bueno, mamá, vou facer as compras a Alemania. E dixelle a miña avó que estaba ao lado. Estas van a Alemania como se estuvera aí, como se foran aquí a Nois, o pueblo do lado de Burela. E digo, mamá, é que está máis cerca a Alemania que Nois.
Haberá que volver, non? Sí, ahora vamos volver a Francia outra vez. Por que este é un dos teus sitios favoritos? Non é por nada en especial, é únicamente porque, claro, se poñémonos no lado francés estamos vendo en frente a Alemania e viceversa. E a verte pasear por aquí é impresionante, moi bonito. Porque a Burela non te recordará esta paisaxe. No, a Burela isto non recorda nada, sobre todo o mar. Onde está? Sí, é eso que máis boto de menos, o mar, a playa. E Francia de novo os nosos pés. Sí, ahora estamos de volta a Francia outra vez. E vamos diestos ao Jardin des Deux Rives, o Xardín das Duas Ribeiras. Traemos a comida, pasamos todo o día aquí tirados ao sol, está genial, a verdad. Ves coas túas compañeiras de piso, Sí, non? coas miñas compañeiras e os meus amigos. Teño amigos alsacianos, que son moi raros. E en que falas con eles? Pois depende, e normalmente inglés. Pero teño unha amiga que non entende nada de inglés, entón hai que falar en francés con ela. Que idioma sabes? A ver, eu falo, lóxicamente, español e galego. Despois francés, inglés, algo de italiano e portugués. Estou estudiando chino tamén. Hai que meterse un pouco en todo. Vamos deixar o momento de fraternidade alemán-francés e vamos ir comer algo típico, unha tarte flambé estaría moi ben, por exemplo. Pois imos. Esta é a plaza de Austerlitz e, bueno, como podes ver, hai un montón de bares e sitios para tomar algo. E ahora aquí temos unha cousa moi interesante, unha maqueta de Estrasburgo, así, indicamos un pouco por onde pasamos antes co barco. Empezamos por este lado, e fixemos toda a volta, as esclusas, están aquí a primeira, todo por aquí, cos pontes cuberts, o ponte o Barrage Bauman, e aquí está outra esclusa, despois dimos toda a volta. Salmón. Por lá, Andrea, pero isto son unhas pizzas. Isto é o que se chama unha tarte flambé. Esta é unha típica alsaciana, con crème fraîche, que é a nata agria, cebola e máis bacon. Iso é o máis típico que podes encontrar aquí en Estrasburgo. Moi boa, moi boa. Andrea, para rematar o día, outro dos teus sitios favoritos na cidade. Sí, este é un dos sitios con máis cousas para facer, creo eu. Está aí enfrente a mediateca, que, bueno, aquí podes tanto pedir libros como ver películas, meterte en internet, facer todo o que queiras aí dentro. É máis que un edificio moi bonito. E despois está, claro, o show de luces, que é moi bonito para ver. Sempre hai moitísima xente, é todos os días, pero sempre hai moitísima xente, todos os días. Mira, o traxe típico das alsacianas. Aquí temos o gran gorro que moita gracia me fai a min, moi típico. Un lazo xigante. Sí. Me parece que cambiamos de cidade. Sí, ahora estamos en Nova York, que interesante. Mira, ahora están proyectando sobre a auga a Estatua da Liberdade. Si ahora rematamos por todo alto cos fuegos artificiales. Bueno, pues nada, xa despedida, xa vos enseñei un pouco das partes que me gustan de Estrasburgo. Nada, ahora moitos saludos á familia, aos amigos e a Burela en xeral. Aquí estou, por se alguén quere vir visita. E bueno, hasta outra, non? Moitos besos. Chao. Antonio leva 30 anos en Estrasburgo e viu como as institucións europeas medraban e con elas a cidade. Da súa man coñeceremos o Tribunal dos Dereitos Humanos, onde cada día reciben 1.400 demandas. Que tal, Antonio? Benvidos a Estrasburgo.
chamo Antonio, levo a Estrasburgo 32 anos, e, bueno, dedico aquí un pouquinho aos mantenimientos de edificios industriales ou profesionales. Antonio, como vou parar a Estrasburgo? Non viña para Estrasburgo, conocí unha muller que me fixo de clandollo, que me fixo amor da miña vida, que ela estaba xa migrante, de familia migrante en Estrasburgo de moitos anos. Traballei, tuve a suerte de encontrar traballo cunha oficina de arquitectos. Traballei durante 20 anos con arquitectos. Traballamos en familia. Teño a todos os fillos comigo a traballar na oficina. E agora onde estamos? Ahora estamos diante do Consello de Europa, o primeiro edificio do Parlamento Europeo. Pois aquí vimos do Consello de Europa e vamos en dirección do edificio do Dereito do Home, con as dúas redondas que fai imitación a uns arquitectos que o construíron a un barco. Hai que botarlle imaginación. Mirando aí de arriba do ceo, efectivamente, dá imitación a un barco. E temos a señora Clay que nos vai presentar o edificio, que vai facer a nosa guía. Madame Clay, bonjour. Bonjour, bienvenue à cour. Según Madame Clay, aquí que chegamos onde reciben o correos todos. 1.400 par jour. Aproximadamente 1.400 a mil máis por día. Aquí é unha zona realmente privada, está prohibida ao público, excepcionalmente que nos deixaron entrar. Nos dicen que os galegos chega hasta a luna, pois a prueba que estamos entrando onde reciben os correos as nosas peticións. Vai nos enseñar algúns exemplos de correo que reciben. Eso reciben así, perdón, reciben justo así, co sello, sin envelope, sin nada. Mira, aquí tenemos outra máis. E destas reciben moitas, como nos está explicando. Nin siquiera non sobra, non? Nin siquiera non sobra, tal como están. Antonio, aquí hai moito cartel de petición e moita tenda de campaña. Aquí, dun día para outro, podemos ter unha manifestación de 600, 700 personas, fainos ambiente fuerte. Chegamos ao Parlamento Europeo, non si? Efectivamente, aquí estamos diante do edificio do Parlamento Europeo. Últimamente ven de entrar a Croacia na Unión Europea. Aquí miramos aquí ven as fotos que nos meteron para enseñarnos un pouco a cultura deles. Polo que vemos, isto é casi xa unha visita turística obrigada, non? Sí, eu creo que o objetivo de todo turista que ven a Estrasburgo é de visitar o Consello de Europa e todo o que é a institución europea de Estrasburgo, visto que está considerado a capital da Europa. E a ti costouche moito adaptarte a este país? Bueno, sí, para min os primeiros anos foron moi difíciles. Que foi o que máis te chamou a atención cando chegaches? O clima é diferente, efectivamente, Galicia non é tan húmedo, pero é frío, non estamos acostumbrados. Aquí a xente vive máis ben na súa casa. Aquí temos bons espacios verdes, temos aquí o Parque da Ronxerí. Eu, cando teño un poquinho de tempo libre, que fago salidas en bicicleta con compañeiros, que é o meu deporte preferido aquí, e despois tamén fago salidas ca familia ou con amigos de paseo na naturaleza. Mira, Antonio, que pasa aquí coas cigoñas? Bueno, aquí as cigoñas é o que é a ave nacional, regional. Aquí en Alsacia está considerado que son elas que traen os nenos, non? Así que os nenos non son de París, son de Alsacia, son alsacianos. Muy bien, hala, vamos para lá. Antonio, pero este parque ten de todo. Efectivamente, aquí este parque ten un pequeno zoológico. Aquí tedes o que é a cigüeña, hai un poquinho de todo, corvos, aí mismo está un pequeno canguro. Antonio, faz moitos kilómetros a semana en bici? Eu fago por salida, non é por semana, por salida facemos unha media de 40-50 kilómetros por salida, con un tempo aproximadamente entre 1 hora e 3 cuartos a 2 horas.
podes mirar alrededor, que flores non faltan tampouco. Verdura, a verdura está moi ben cuidada. Bueno, como podedes mirar, aquí tedes algo moi especial da región, que é un repolo, porque estamos na región da chicruta. A chicrut, que? A chicruta, que é repolo cortado en trozos, cortirado, e métese uns meses ou un ano en sal. Mete unha capa de repolo, unha capa de sal, unha capa de repolo e unha capa de sal. Entonces, es unha vez que está cocido co sal, quítano e mételo a vender para acompañar as carnes, para facer un pouco. É un pouquiño como o cocido de nós da Galicia. Aquí é a chicruta. Antonio, pensas en volver para Galicia ou non? Hombre, sí, un día espero ir terminar os meus últimos días da miña vida. Si pensamos neso, coller o retiro para Galicia. Somos gallegos, sabes, a terra meiga. A terra é meiga, como se dice en Galicia. Pois chega o momento de despedirse, Antonio. Unhos saludos para todos os gallegos que levedes para lá, e principalmente a todos os migrantes como min, que suerte para todos, e bon viaxe, bon retorno. Moitas gracias, Vicos. Viaxamos a Colmar, unha das vilas máis visitadas da Alsacia, onde nos espera José. Con el navegaremos pola pequena Venecia, iremos á Estatua da Liberdade e coñeceremos a pequena granxa que ten montada. E todos en movernos de aquí. José, bos días. Se chegastes, gallegos polo mundo, benvenidos aquí a Colmar. Veño de Pesqueira Salvatierra de Miño. Levo aquí en Colmar 31 anos. E que faz aquí, José? Pois son palista, sí, por momento palista. Algunas veces ando co camión, andamos facendo un pouco de todo. Traballar moito, seguro. Hai que traballar, claro, aquí é como se estuvera en Galicia, tamén teria que traballar. Como chegaches ti aquí a Colmar? Pois eu cheguei ali por mediados de un tío que me truxo, que lle chaman Antonio, nos anos 82, e polo momento, pois ainda estamos por aquí. Imos coñecer a túa familia e a túa casa agora, non? Moi ben, pois non hai problema, vamos para casa. Chegamos a casa, non? Sí, aquí xa chegamos a miña casa, sí, a nosa, a miña muller. Bueno, compráchela, non? Sí, esta comprámola hai 15 anos. Era unha bella casa e agora pois reformámola un pouquiño, non terminamos aínda, pero vaise terminar, vámonos a terminar pouquiño a pouco. E delas facendo os poucos, non? Pouquiño a pouco, sí, vámonos facendo, vou facendo eu mismo, así que xa ves, mira, xa están esperando. Hola. Este é a muller, aquí hai o meu fillo, José, e Melisa. Faltame a raparija, Marbella, e faltame outra tamén que teño en Sevilla, ¿no? A Eva. María, dali do lado de Salvaterra de Miño, de Monzón, quer decir, tens que pasar o puente para outro lado, Esta, bueno, por da casa de miña nai a casa da nai dela, teremos por un cuarto de hora, 20 minutos en coche. Estamos máis en Galicia que ali en Portugal. E iso por qué? Bueno, Pois mira, a mí tamén me gusta estar ali. Meus pais, como eu hasta agora, os tiñamos aquí todos, pois estábamos sempre todos juntos, pois mira, agora, cando fomos para lá, temos que dividirnos un para un lado e outro para o outro. A casa ben chula, Pois olha, hacemos como podemos. Por dentro xa está case todo terminado, Un pouquinho as cousas que me falta, a entrada un pouco, e despois hai que facelo a pintura fora, e xa está, non hai tampouco tanto traballo a facer. José, a ver aquí coñecer esa leira. Vamos ir a leira, veña, vamos a conocer a leira, entonces. I would show away as I lie, dead of a smile. Dream away, for no compromise I say, to the overground. E vive moita xente aquí do campo, entón? Sí, como aquí hai moito, aquí os que hai só hai moito campesino aquí, Os alcellanos son, quer dicir, sois xente boa, quer dicir, mente non te coñecen, non te dan, non se dan, unha vez que te coñecen é xente boa.
José, e logo que se cultiva aquí? Pois aquí cultivan, xa miras, de centeo, o millo, e aquí está na miña leira, así, miras, xa, así que xa leira, xa miras onde empeza, miras alá abaixo aquel poste de electricidade, desde alá de baixo que ven hasta aquí arriba, pero bueno, eu traballo a mitad solo porque eso non é moito traballo. Iba a decirlle eu, moito traballo aquí, É moito traballo, sí. Imos vela por dentro, a ver que... Vamos a mirar, vamos a dar unha voltiña por dentro, venga. Mira, un can aí que está ali esperando a recibirvos, mirades como vos dá o rabo. Falto! Pois xa ves aquí como é a leira, mira, este ano non hai moitos tomates nem moita cousa porque o tempo aquí non nos axudou moito, a meteo xa estás, agora outro día dixécheme que había aquí os pementos de Padrón, mira onde están, pero vale un pouco, Este ano non deu de si a cousa, non? Non, este ano non. As galiñas e as cabras. Pero tes de todo aquí. Sí, teño un pouco de todo. Aquí hai patos, hai ocas. Se ves onde estou aquí a relajarme despois do traballo. Pero isto non é relajarse, estou traballar o dobre. Bueno, pois sí, un pouco de pasar un momento. E os domingos tamén vimos a mí moitas veces pa aquí a facer un barbacoa, non? Non nos falta de nada aquí. Ti xa facías isto en Galicia? Sí, en Galicia, sí. Eu traballei moito por Galicia. Mesmo que salín de lá novo, que salín con 17 anos, pero traballei moito ali. Andaba, sabe, porque tiña o meu pai e o meu abuelo que traballaron sempre na madeira, e despois fui desde ali onde salín eu, que eu traballei moi novo, desde que, non sei que edad te diría, 5 ou 6 anos, andaba eu xa tirando a vara no monte. Ale! Ale! Onde vas tú? E o raposo? Pois o raposo algunhas veces ali faime buracos aí para que quere entrar. O que ten que teño suerte que como cheiran o cano, sabes? E se poño aquí, e despois tamén os ganzos eses se ven aí, bueno, botanse el que... Mira, agora que xa están todos alimentados, imos seguir dando unha volta ou que? Sí, vamos dar unha voltiña por aí entonces, veña. Vámonos, vale. Pero da Leira pasamos a Nova York. No, pasamos, aquí estamos en Colmar, non estamos en Nova York, Estamos... Eu estou vendo a Estatua da Liberdade. Estamos na Estatua da Liberdade que foi construída, que a puxeron aquí a memoria de Bartoldi. E non se sorprende moito os turistas cando chegan e ven isto? Home, non é o mesmo ca de Nova York, porque de Nova York pareceme que fai 46 metros de grande. José, onde estamos? Estamos na pequena avenida de Colmar, que decir la calle máis antigua de aquí de Colmar, e vamos allí, están aquí mi mujer e mis chavales esperando, e vamos a dar unha vueltita por aí. Hola de novo. Hola. Esto sí que é bonito, ¿A que sí? José, estas casas de que eran antes? Estas eran casas de pescadores, de agricultores, e aquí conservan moito, que como ves, mirades, é antigo, é moi bonito, son unhas casas moi bonitas, Galegos no mundo, benvidos a Estrasburgo! Que é o que máis botades de menos de Galicia? máis o que boto de menos, hombre, pois, sabes que eu nacín ali, púxame sempre ir para lá, da familia, por lo menos. O máis importante. Se podemos alá comprar unha casiña para lá e vivir vivindo, pois a mellor xa iremos á jubilación para lá, ou non sei, xa se mirará. Pero non será de madeira de palla, non? No, de madeira en palla, no, tú sabes que en Galicia é todo de granito, ¿no? De granito solo, Chegamos ao río, non si? Sí, aquí chegamos ao río da Petita Benissa. José, isto será seguro, non? Sí, está aquí é todo seguro, nada, aquí non te preocupes. María, non te fías moito, non? Ai, non, eu non, que eu tudo que he Sabemos todos nadar, así que vamos de nada, o calor que fai. Bueno, pues miraremos.
I do control everything. Means everything. Can't understand a word half of the stuff I'm saying. Riding low, riding low, riding faster. This is what I want. Look at what it did to me. Riding low, riding low, riding faster. This is what you want. This is what you get instead. Entramos allí en la Petita Venisa de Colmar, ¿no? La vieja. Y como ha dicho él, que las casas por eso están un pouco tan aproximadas, que era como onde lavaban antes la roupa. O sea, que aquí saían pola ventana e lavaban a roupa. Que lavaban a roupa, era como a lavar o rijeiro, non? Tiñan que ir ao rijeiro, aquí non, aquí salían pola ventana e xa lavaban. Cuidado! Jaime, non quedemos. Jaime, non te... Que te quedas solo coa cámara, a cabeza queda tacada. Rematamos a viaxe, non? Sí, aquí se terminou ali a viaxe que fixemos hasta agora. María, non foi tan perigosa, No. Ten moito medo na barca, ela. Tranquila. Onde estamos, José? Pois aquí estamos no centro español. Vides moito por aquí? Sí, vimos case sempre cando hai festas, cando hai fútbol, cando hai baile de danza, porque teñas fillas a bailar. Escoitas a música, non? Sí, aquí están entrenándose. Fan no ben, Sí, pero é normal que o fan ben, aprenderon xa desde pequena, non? E as muiñeiras que? Bueno, pois é porque aquí non hai nadie que as aprenda, porque senón... Pero bueno, xa o pai non nos sabe facer. Sí, aquí, bueno, miras aí como se están entrenando para participar aquí a festas que fan nos pueblos por aquí. Bueno, pues nada, si aquí terminamos, pues mira, terminamos por el centro de español. Aquí todo con esta familia, para mí son todos como se fuera da familia, porque estamos todo el día vivindo aquí, reunímonos aquí todos. Somos todos da familia, claro. Bueno. Pues biquiños para todos, ¿no? Para todos, salen. ¡Viva España!